segundo lugar, tal e como avancei ante no Parlamento, o Consello da Xunta acaba de acordar, actualizar e publicar posteriormente a situación patrimonial dos membros do Goberno de Galicia. Tra o nomeamento ao Goberno galego, damos continuidade á política de transparencia que rexe neste Goberno, pola que todos os seus membros deben declarar o seu patrimonio no momento de toma de posesión como membro da xunta. Polo tanto, nos próximos días, eh, sairá no Diario Oficial de Galicia a actualización do patrimonio de cada un dos membros do Goberno Galego neste ano 2013. Todos os cidadáns poderán coñecer, en consecuencia, o patrimonio dos membros do Goberno dende o principio da legislatura ata o final da legislatura. E, como tamén teño comprometido, o presidente da Xunta publicará os datos da súa renda e do seu patrimonio nun período anterior. A toma de posición como presidente da xunta no ano 2009 ata a última declaración de datos de renta e patrimonio no ano 2013.